Velaquí o Belén electrónico de Begonte, tal como se pode contemplar na sede do Belén, coa vantaxe de que así pode verse desde calquera parte do mundo para divulgar a realidade dun Belén electrónico que naceu en momentos en que a electrónica casi non existía. En 1972, o párroco de Begonte, José Domínguez Guizán, imaxinou un Belén que reflectise a historia e a tradición do nacemento de Xesús, á vez que representase o xeito de vivir das xentes da Terra Chá, baseado en realidades físicas que o tempo vai esvaindo e crenzas que permanecen no decurso dos tempos. O crego Domínguez Guizán e o artesán begontino José Rodríguez Varela acudiron á Escola de Formación Profesional Acelerada da Coruña, onde había un Belén movido eléctricamente, do que tomaron boa nota, e ao volver a Begonte, Varela construiu o primeiro Belén que desde aquela foi evoluindo ata chegar ao que hoxe podemos contemplar. En 1986 deixounos o fundador, Domínguez Guizán, pero colleu o timón seu irmán Xesús, tamén crego, que seguiu á fronte do Belén, situando entre as primeiras actividades do Nadal do país, facendo de Begonte a capital do Nadal en Galicia. Tamén nos deixou en 2010 o creador do Belén, José Rodríguez Varela, magnífica persoa da que sempre gardaremos especial lembranza. Este Belén que hoxe amosamos a todo o mundo segue a ser memoria desta comarca labrega, elección de historia sagrada para todos e por iso cada ano é visitado por máis de 40.000 persoas que seguen a admirarse da fermosura e sinxeleza dun Belén que reflicte a noite e o día, a choiva e a neve, o anxo e a estrela. Polo de agora, no Belén é de día e todo está en movemento. O pescador tenta sacar a troita do río. Os cortadores de árbores loitan contra un que se resiste. Os soldados de Herodes patrullan no castelo. Cando chega a noite, acéndense as luces das casas. As figuras do exterior paran os seus movementos, a vista concéntrase no portal cara onde se dirixen os magos. E todo parece descansar, pero a vida latexa e volve manifestarse cando de novo o día impón a súa luz.
Diante deste Belén é difícil centrar a atención nun lugar determinado, pois sempre aparece algún elemento que provoca unha ollada e retén a nosa atención. Por iso, ás veces, quen visita o Belén ten que repetir para, nunha segunda oportunidade, ver todo o que non puido captar á primeira. Por iso tamén este Belén foi quen de fidelizar ás familias dun xeito tan firme que quen acudiu velo de rapaz nos primeiros anos seguiu acudindo cos seus fillos e moitos continúan vindo na actualidade cos seus netos. E cando nunha xuntanza xorde o tema do Belén de Begonte, quen aínda non o viu confésao como disculpándose porque xa é unha obriga moral facer esta moderna peregrinación ao Belén electrónico de Begonte. Quen vexa este vídeo pode sentirse partícipe do que en Begonte acontece no Nadal e posiblemente comece a entender por que, desde hai anos, no canto de falar de Belén de Begonte, moita xente coñece ao concello begontino como Begonte do Belén.